Ola, que tal? Como están? Moi boas noites. Estamos diante dunha fin de semana de reflexión, dunha fin de semana de votación, pero tamén dunha fin de semana moi deportiva. E diso falaremos nos vindeiros minutos, nunha nova edición en Televisión de Ferrol de Minutos de Xogo, hoxe venres día 19 de outubro. Nos vindeiros intres repasaremos a actualidade deportiva de Ferrol e de Narón, mirando cara as previsións, tanto na cidade como fora, tamén dos resultados dos nosos deportistas e dos nosos equipos. Falaremos de triatlón, porque esta fin de semana Javier Gómez Noia ten a posibilidade, difícil, pero posible, de proclamarse por terceira vez campeón do mundo. Será en Nueva Zelanda. Tamén avanzaremos a actualidade do hockey sobre patins, que esta fin de semana ten un torneo importante, o Cidade de Ferrol, na súa primeira edición, para esas categorías inferiores do clube Compañía de María. Repasaremos resultados de pádel e previsións de natación para pechar o programa, sempre apuntando os nosos breves. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que sin máis, comezamos. Tomen nota, porque esta fin de semana, da madrugada do sábado ou domingo, Javier Gómez Noia pode proclamarse por terceira vez campeón do mundo. Será a derradeira proba a final en Nueva Zelanda. Non o terá doado, o ferrolán ten que vencer e agardar que o seu máximo rival, Jonathan Brownlee, non faga podium. Novo un Brownlee se cruza no camiño do Ferrolán. Este parte con vantaxa, pero seguro que terá que sufrir porque o noso campeón sabe moverse neste tipo de situacións e intentará dalo todo para que a festa sexa completa. Esta fin de semana chega o momento da verdade para Javier Gómez Noia. Bueno, o segundo momento da verdade no que se refire a esta tempada. O primeiro, nos xogos, o solventou de xeito brillante, pero agora ten por diante unha oportunidade de facer historia proclamarse campeón do mundo de triatlón por terceira vez. Dende logo que será de todo menos doado, pero Ferrolán ten as súas opcións, sabe como moverse neste tipo de situacións e chega á proba final nun gran estado de forma. Fai uns meses nin el mesmo contaba con ter opcións a estas alturas, xa que deixara as series mundiais nun segundo plano, pero se houbo facer e as circunstancias ábrenlle esta porta. Nueva Zelanda, Auckland en concreto, será o escenario decisivo da loita entre os mellores especialistas que levan meses batallando. Ao final, todo quedou reducido a dous nomes, principalmente Jonathan Brownlee, menor dos irmáns e bronce en Londres, e Javi Gómez Noia, primeiro e segundo na clasificación xeral. O complexo sistema de puntuación das series mundiais nesta ocasión clarifica as cousas. Para proclamarse campeón, o ferrolán ten que vencer e que o británico non suba o podio, se xa de cuarto para baixo. E se decimos que non é doado, non é por unha impresión persoal, é algo sustentado por un dato. O pequeno dos Brownlee leva 17 carreiras seguidas sen baixarse dos postos de honra. Dende xullo do 2010, sempre foi primeiro, segundo ou terceiro nas diferentes competicións. Unha racha a ter en conta, pero que se pode truncar en calquera momento. Eso sí, para iso Gómez Noia terá que contar con algún aliado que se meta entre os dous contendientes o título. Un man a man puro e duro beneficiaría o inglés, que ollo non terá o seu irmán Alester o seu carón, xa que o campeón olímpico sufriu en recentes datas unha operación de apendicitis e ten que descansar. Unha asinal do destino, quen sabe. Certo é que a parella funciona como un só nas competicións e a vos seguro que isto alterou os seus plans. Polo tanto, Javi Gómez Noia non depende de si mesmo, iso xa o sabemos, pero necesita dar a súa mellor versión se quere pechar unha tempada de ensono. Chegar chega ben a Nueva Zelanda. De feito, leva un par de semanas por esas latitudes facendo adestramentos de calidade xunto a outros triatletas como o francés Loren Vidal. Pasado o día 15 puxo rumbo a Auckland e xa está a vivir o ambiente previo á final. Todo será do sábado ao domingo, hora española. Tocará trasnochar para ver si cae ou non cae o terceiro mundial para o triatleta ferrolán. Pode ser esta unha magnífica maneira de iniciar un domingo de outubro. Deixamos Nueva Zelanda, regresamos ata Ferrol para falar dunha cita que se estrea no calendario deportivo da nosa cidade. Trátase do primeiro Trofeo Cidade de Ferrol de Hockey sobre Patins, organizado polo Concello e polo clube local, o Compañía de María, un clube novo que está a dar os seus primeiros pasos tamén en competición. Será un triangular con tres equipos de Galicia, entre eles o Prebenxamín, do Compañía de María. Unha cita importante e interesante que debuta e que será o bautismo de xogo para os nosos pequenos. Tras un ano de existencia, o clube Compañía de María Hockey Ferrol continúa a dar pasos adiante. Fai 12 meses a entidade recuperaba este deporte para a cidade, despois de 15 anos de sequía.
primeiro intentando reclutar a rapaces interesados, máis adiante cos pertinentes adestramentos, en as datas máis recentes con partidos amigables. Pero a evolución da xove entidade Ferrolá continúa pola senda correcta e mañá sábado o queren demostrar. Regresan os partidos de hockey patins a Ferrol e o fan cun torneo triangular para a categoría pre-Benxamín, o primeiro trofeo Cidade de Ferrol da especialidade. Este xuntará o Hockey Clube Raxoi de Santiago de Compostela, o Compañía de María da Coruña e, por suposto, os nosos rapaces, que teñen unha oportunidade magnífica para seguir disfrutando do seu deporte, unha cita especial na casa e diante dos seus pais, nais e familiares. Tras o seu auxe a finais dos anos 80, o hockey patins desapareceu do panorama ferrolán a mediados dos 90. Un grupo de xente se planteou recuperalo pese a competencia que teñen de outros deportes que semella que o están a conseguir, pouco a pouco, pero con seguridade. Para a presentación oficial do trofeo non se elixiu un dos salóns do concello, como é habitual. Nesta ocasión, achegámonos ata o escenario da actividade, ata o pabillón do Ensanche, e que a pista de xogo ten un papel moi significativo. Tras un tempo de obras e remodelacións, xa está lista para a práctica do hockey e homologada pola Federación Galega da Disciplina. Unhas instalacións empregadas para fútbol sala, baloncesto ou balomán, que agora tamén será a casa do Compañía de María. A tali acudiron a concelleira de Deportes Susana Martínez e a directiva do clube Paula Arbe. Explicaron os pormenores deste trofeo e tamén das obras feitas. Es importante porque se trae a la ciudad de Ferrol en un pabellón idóneo, porque antes estaba en una situación un poco precaria, se trae la actividad, el deporte del hockey sobre patines. La finalidad, yo creo que es un primer paso, ¿no?, para ir avanzando en el deporte de hockey sobre patines, es habilitar un espacio como hemos hecho, es este pabellón de aquí del Ensanche. Yo creo que ha quedado magnífico, la rehabilitación que se ha llevado a cabo ha sido muy importante y lo que queremos es dar pequeños pasos año a año para ir aumentando categorías, que la gente se anime a practicar este deporte y, como decimos siempre, nosotros queremos patrocinar y fomentar todo tipo de deportes, pero no solo deportes de masa, sino también deportes de minorías. Este Cidade de Ferrol terá lugar mañá sábado, de las 4:30 da tarde. Nese sintres arrancará o primeiro partido entre os ferroláns e os seus homónimos da Coruña. A continuación, o que chegará é o duelo entre coruñeses e santiagueses, deixando para 6:30 o encontro entre o Raxoi e o Hockey Ferrol, para rematar a tarde coa clausura e a ceremonia de entrega de trofeos. Nestas horas previas, os rapaces están ilusionados e nerviosos a partes iguais. Están a dar os seus primeiros pasos en competición e facelo na súa cidade, estreando pabillón e un aliciente. Al Raxoi de Santiago, a la Compañía de María de Coruña y lo que es la Compañía de María de Ferrol, que jugarán en tres, bueno, para que todos jueguen contra todos, van a jugar en tres partidos distintos y la culminación será a las 7:30, finalizando con la entrega de trofeos y nada. Y desearles que todos participen, que todos lo pasen muy bien y que venga gente a verlos. Supongo que los niños... Los niños están encantados, aquí. Además, bueno, una anécdota, la primera vez que jugaron en Carballo, los fueron invitados al torneo de Carballo, llegaron a la pista, vieron aquel pabellón y estaban todos, son niños de 7 años, la mayoría, y estaban alucinados. O sea, aquello era enorme, no sabían. Llegaron aquí, ahora ven que ellos son iguales que los demás equipos, tienen las mismas posibilidades de competir al mismo nivel y además que tienen muchísima ilusión, que es lo que realmente les motiva. Pero o traballo do clube continuará. Máis deste equipo pre-Benxamín, xa hai mimbres para facer un Benxamín e a medio prazo a idea é conseguir un equipo feminino e outro absoluto. Para iso está a ser fundamental o apoio do Concello de Ferrol e tamén de outros clubes de Galicia, onde o hockey ten moito arraigo. Verán, falamos da escola municipal que puxeron en marcha e que serviu para meterlle o gusanillo aos nenos e nenas interesados. De mañá será unha festa, un primeiro paso para a consolidación definitiva en Ferrol, hockey sobre patines. Máis previsións para esta fin de semana, neste caso dun deporte fundamental para a nosa actualidade deportiva, como é a natación. Arranca un ano máis a tempada da natación galega e o fai cunha das citas máis clásicas, esa Copa Galega de Clubes nas diferentes categorías. O Natación Ferrol e Linco, o Marina Ferrol e o Náutico de Narón disputarán a primeira xornada desta competición con obxectivos diferentes. Todos buscan salir con ganas á piscina despois do parón vacacional.
Despois dun período de tempo onde se sucederon os campeonatos galegos, os nacionais, nas diferentes franxas de idade e demais probas ou travesías, a natación local entrou nun período de calma. Pois ben, este está a piques de rematar. Comeza de novo a actividade nas piscinas. Competición, claro, porque os adestramentos foron práctica habitual nas derradeiras datas. E o fai cunha das citas clásicas, e miramos cara a natación galega, Copa Galega de Clubes, que como sempre terá tres xornadas previas e unha gran final onde os equipos loitarán polo título, polo ascenso ou ben por non baixar, isto nas diferentes categorías. Así que mañá mesmo, Natación Ferrol, Marina e Náutico de Narón queren demostrar dende o principio que este pode ser un bo ano. O Natación Ferrol Elinco queda unha tempada máis como máximo representante comarcal. De novo sairá a competir na División de Honra, onde defenderá o subcampeonato acadado no pasado mes de maio. Para comezar a súa defensa e aspirar o título, viaxa mañá ata a Coruña, na piscina de Riazor, en fronte ao Natación Coruña, Pabellón Ourense, Eira, Galaico de Pontevedra e o Fluvial de Lugo. Opcións todas nesta xornada inicial, onde se verán os diferentes estados de forma. Cunha tempada máis compartirán categorías serán o Náutico de Narón e o Marina Ferrol. Ambas entidades están un peldaño por detrás, primeira división, e a xornada inaugural, o certo que non pode presentarse máis interesante, xa polo escenario onde se disputa, que é a piscina da Gándara, en Narón, onde a partir das 5:30 da tarde, o Náutico exercerá como local, e quere sacar vantaxe de iso para sumar uns puntos valiosos o antes posible. O objetivo para este curso é manterse en primeira, ollo sen renunciar a nada. De feito, a gran fase previa que realizaron o pasado ano e se abriu as portas de nadar para ascender a máxima categoría. Para non pasar apuros, é moi importante arrancar con bope e máis na casa, porque os seis equipos que conforman o grupo teñen un nivel bastante parello e a causa promete estar igualada. Os galeses teñen un par de baixas entre os homes e algunha rapaza con problemas físicos, pero terán a disposición os seus primeiros espadas, como Lorenzo Ortiz, Miguel Fernández ou Alba Jiménez. Na piscina da Gándara tamén estará presente o Marina Ferrol, que a pasada tempada acadara permanencia na categoría na cita final, levándose o clube de batallones unha gran alegría. Para esta Copa de Clubes pretenden que o sufrimento sexa menor e con esa intención desprázanse a Tanarón. A 9 nadadores competirán nas diferentes probas baixo mando do adestrador Silvano González. Ademais do inmediato, Ferrol como cidade volverá a pintar moito no que se refire á organización de eventos. Así o comunicou a Federación Galega no seu calendario oficial de actividades. Por aquí pasarán un galego alevín de waterpolo, diferentes probas de natación sincronizada, un festival Promesas de Natación e veremos si o autonómico infantil e junior de inverno. Pero antes, mañá, abrimos boca con esta Copa de Clubes.